tal? Benvidos. Lugo e a provincia promocionan estes días en Madrid a súa mellor oferta turística ao mundo na feira de turismo máis importante de Europa, en Fitur. Enseguida falaremos delo. Antes vemos outras novas da semana. Comezamos. A vindeira semana comezarán as probas de selección do Lugo Emprega, o programa da Deputación que dará traballo a 700 parados da provincia. A espera da piscina climatizada de Sarria está cada vez máis cerca de facerse realidade. O proceso de adxudicación da obra xa está posto en marcha. E o proxecto que tamén avanza a bo ritmo é a extensión da rede wifi que o Concello de Viveiro a chegar a todos os núcleos de poboación do municipio. A pasada fin de semana Castro de Rei exaltou unha vez máis un dos seus produtos autóctonos por excelencia, a galiña orixinaria da parroquia de Mos. Tamén faremos unha parada en Mondoñedo con Xoán de Muxa, que nos amosará o patrimonio cultural e natural que dá seña a este municipio mariñá. Lugo e a súa provincia presentan os seus principais potenciais turísticos en Fitur, a Feira Internacional de Turismo que se celebra en Madrid ata o domingo. A Mariña, a gastronomía e o Museo Interactivo da Historia de Lugo marcaron a inauguración do Pabillón de Galicia, no que se puderon ver caras lucenses coñecidas do panorama nacional. A Costa de Lugo tivo este ano unha destacada presenza na xornada inaugural. É que o litoral lucense é desde o ano pasado o terceiro en España con maior número de praias que contan co selo medioambiental que supera a que de calidade é a bandeira azul. En el año 2010, el año pasado, digamos que la Galicia ha sido una de las zonas, una de las comunidades autónomas en España donde más se ha certificado, debido al esfuerzo que ha hecho efectivamente la Diputación de Lugo en el proyecto este de las 21 playas de la Mariña lucense. En recoñecemento a este traballo, o presidente da institución lucense, José Ramón Gómez Besteiro, foi o galardoado este ano por AENOR, a axencia española que certifica estes distintivos avalados pola Unión Europea. Os nosos 105 kilómetros de litoral están ben certificados por Europa e ahora ve se podemos sumar máis playas, non? Porque un dos nosos compromisos era dar a conocer que Lugo ten un maravilloso mar, non? Pero o interior da provincia tamén tivo un especial protagonismo na feira internacional. O alcalde de Lugo recibiu no stand da capital o ministro de Fomento durante a súa visita ao Pabillón de Galicia. Ali amosoulle a oferta turística da cidade que este ano presenta como novidade o innovador Museo Interactivo da Historia. O ano pasado foi o Lugo 10, este ano esta novidade que esperemos que no mes de abril este en pleno funcionamento, polo tanto, un atractivo máis para que a xente veña a visitar a nosa cidade. Un atractivo que xa ten o seu oco na nova edición da Guía de Promoción Turística e Gastronómica e para comer Lugo, presentada polos empresarios lucenses en la que colaboran a Consellería de Cultura e Turismo e a Deputación. O paquete turístico lucense non pasou desapercibido polo visitante. Estamos mirando para poder ir estas vacaciones. En ver cosa de gastronomía, pinchos e comidas. A gastronomía e a súa historia foron os principais reclamos, pero non os únicos que atrae estes días o stand de Lugo. O vídeo promocional de Viveiro realizado por becarios da Fundación TIC está a ser todo un éxito. Me llevo el vídeo de Lugo para conocerlo y regresar el año que entra. Pues mira, he cogido el vídeo este y como voy a ir por la zona esa, pues me pasaré por Viveiro a conocerlo. Ademais, o espazo de Lugo foi tamén unha parada obrigada para recoñecidos lucenses afincados en Madrid. Pues Lugo está precioso. Porque yo pasé el otro día por allí y todo el barrio antiguo que estaba un poquito abandonado, como lo han dejado de bonito. Lugo, para min, é fundamental na forma de ser, na forma de vivir e na forma de estar e de pasar pola vida. Se un non vai a Lugo, non pode vivir, sobre todo habendo nacido en Lugo. Es que tiene todo, es que tienes la costa, tienes el interior, tienes la parte de la montaña, la parte de la terracha, que es muy curiosa también, evidentemente todos los bosques, todas las carballeiras. Lo que pasa es que yo creo que es una provincia que hay que ir a verla, es que no te lo pueden contar. Entonces ahí creo que tenemos que tirarlos de Lugo, tenemos que tirar por amigos para que vengan, lo vean y lo cuenten. Porque cando se coñece Lugo, non se pode deixar de soñar con el.
O xoves da semana que ven comezan os exámenes de selección do Lugo Emprega nos concellos de menos de 5.000 habitantes, que son os que convoca directamente a Deputación. O organismo provincial axaliza así todo o proceso para a posta en marcha deste ambicioso programa de inserción laboral dotado con 8 millóns de euros. Os exames desenvolveránse en 11 lugares distintos distribuídos por toda a provincia para facilitar o desprazamento destes desempregados. Nos municipios de máis poboación, os propios concellos serán os encargados da selección. O acondicionamento do Pedregal de Irimia, tal e como sinala o seu alcalde, será un dos traballos que acometerán os 7 desempregados que a Deputación contratará en Meira. O Concello tamén ten previsto o pintado de pasos de peóns no casco urbano ou a limpeza dos contornos do centro de saúde, do cemiterio, de camiños, entre outros, grazas ao Lugo Emprega. Valoro con matrícula de honor para o Concello de Meira e penso que os demais concellos tamén. Eu vou falar polo meu Concello, motivo que teño moito onde emplear estas 7 persoas que me van dar para traballar. Os parados de Meira que optan a estas 7 prazas realizarán as súas probas o vindeiro venres en Pastoriza. No caso dos outros 56 concellos con menos de 5.000 habitantes, os exames desenvolveránse do xoves ao luns 31 de xaneiro. Todo o proceso é asumido polo organismo provincial. É un aforro para o Concello e, aparte deso, volvemos ao de sempre, non quero ser pesado, para mí é moito mellor así, é moito máis fácil. Monforte é un dos 9 municipios nos que a institución provincial asume o custe de contratación, pero a selección e formalización dos contratos é realizado polas entidades locais. No caso de Monforte é o propio Concello o que vai a facer, en primeiro lugar, as bases de contratación, pero que son similares, prácticamente iguales ás que establece a Diputación, e o proceso de selección o vai a facer o Concello directamente. Na capital de Lemos, segunda en poboación da provincia, a Deputación contratará a 30 traballadores que se destinarán ao mantemento de parques e xardíns, obras, tarefas administrativas, promoción turística, cultura e atención ao cidadán. Eu creo que a aposta que fixo a Diputación para invertir isto en emprego e, polo tanto, en traballo e en riqueza, e ao mesmo tempo que vai a permitir dar moitos servicios aos cidadáns que sin eses postos de traballo serían difícil, hai que valoralo moi positivamente e desexar que sigan este camiño porque creo que é o camiño correcto. Os desempregados seleccionados pola Deputación comezarán a traballar o 1 de marzo.